sí, eu creo que fixemos unha primeira media hora, 35 minutos moi bons en ataque, arriscamos moito, pero claro, por moito planteamento que fagas, o partido estaba preparado, entraronse con 2 goles, o primeiro, un fallo individual do futbolista do Garrafal, e o segundo, pois, o córner creo que prolonga nada, me parece, ele dá na perna de apoio a Jacobo, e ten que facer o 2, e a partir de aí, pois, o partido, pois, acabouse, porque o Racing, se non dan esta ventaxa, pois tamén faríamos subir. Despois, por moito que tratamos de trocar de sistema, pois era moi difícil, porque aí eles, pois, é o mellor equipo da categoría, e leche de moitísima ventaxa. A partir de aí, o partido, pois, acabouse. Os futbolistas, agora, cando máis os teño que defender, é máis orgulloso me sinto deles, porque eu sei que están pasando moi mal, todos estamos pasando moi mal, pero temos que levantar a cabeza, e ver as cousas positivas, que de momento é certo que estamos nunha mala racha, pero todas as malas rachas que hai que cortarlas canto antes. Temos un punto máis que a primeira volta, pero a mí non me vale, porque o que se teño claro é que se eu agora volvo a facer o mismo, porque eu sabía que teño que acumular xente por dentro, e tal como empezou o partido, pois, os esperanzas que teño moitísimas esperanzas, o que pasa que se encontraron con o goles, e un equipo destos, que a tremenda pegada que ten, e sobre todo a velocidade que ten arriba, pois, sabía que nos iba a fazer moitísimo dano. Tentarse sorprender o racinizar con cambio de sistema, poniendo a Viejero para poder a recibir e iniciar a xogada, con Pedro na banda dereita, pero non sei se que non funcionou, ou que un gol aos 5 minutos cambia todo. Funcionou moi ben a primeira media hora, o que pasa que aos 5 minutos matou o seu gol, porque eu quería defender a área, porque eu non quería sei como facía o Racing nos corners, en a falta laterais, que se nos fixades, o primeiro gol ven un corner, o segundo gol ven unha falta lateral, que eles teñen unha envergadura tremenda, remataron, fixo unha moi boa parada, sacaron o corner, e foi o gol de propiamente de Jacobo. Os que quixen sorprender, o que quixen acumular xente por dentro, para que eles se encontraran incómodos, eles se atoparon incómodos, o que pasa que se encontraron segundo gol, se pararon moito que ti fagas, pasou un pouco como o Santiago, o partido foi totalmente diferente. As xogadas se han parado, son dificilísimas para todos, e máis para nós, porque somos un equipo con pouca envergadura, pero hoxe si teño que recoñecer que as xogadas eran totalmente evitables, porque tipo dos erros que contra este rival, mesmo que se o fixeran eles, o cagaba o que se non gañaba o noso partido, nada máis. Eso sí che va a decir, ¿no? Porque este equipo pasou de defender moi ben, de non ter problemas nesas accións a balón parado, a ter moitísimos problemas nos últimos partidos. Son rachas dos equipos, porque defendemos exactamente igual. O que pasa é que é moi difícil que un futbolista, pois, eu fui un futbolista, sei o que pasa, perdeu a cabeza, como perdes a cabeza, e nun segundo acabas penalizando. Ele soltou a marca, e o Barna acabou. Na seguinte xogada, pois, Jacobo posiblemente non soubera todo activado que tiña que estar un xogador en esa posición, desviaron un pouquinho na perna de apoio na dereita, pois foi onde lle dou o balón e o marcou, pero son circunstancias do fútbol, esas xogadas a balón parado, por moito que un adestrador traballo vai na intensidade e agresividade dos futbolistas, que sean os outros futbolistas moito máis grandes que ti, iso é dificilísimo, contrarrestar esas xogadas. Tamén nós temos marcado goles a balón parado, acordo que Campillo marcou en Valladolid, Campillo marcou en Burgos no minuto 94, son accións que son difíciles de contrarrestar, mas que seguir traballando, pero que non podemos perder a cabeza, perder a perspectiva. Iso dixen desde o primeiro partido de Liga. Cando eu dicía, me preguntabas polo playoff, eu era o único que me ponía na boda, vos poníadme, pero eu sei o que é isto. Aquí hai que ir solo concibo o fútbol, semana a semana, día a día, ser mellor o día, o lunes, o domingo, o martes, mellor que o lunes, e non hai outro camiño, e cando se empezou a falar de playoff, que eran os hostes por todos lados, e nós temos que ser un equipo que temos que ter un plano chave. Eu creo que a xente equivocase se por traer todos os futbolistas que son dos reforzos, entre comillas, porque marchou Tubo, e veo Antonio, firmamos a Maiores a Hugo, son dos futbolistas que nos van a axudar, pero eles non son Maradona, senón vai se quedar cortado no can Murcia, non vai se quedar cortado no can, non pode
defensa única exclusivamente, o Coruxo non hai máis a mellorar, o campo do Coruxo tamén é un campo pequeno, e non son tontos, saben que agora estamos nunha dinámica mala, en campo de xogadas a balón parado, porque levamos os dos partidos 4 goles a balón parado, son unha barbaridade. Temos que mellorar eso, e onde echamos a Coruxo, e gañamos a balón parado. O fútbol ten estas importantes, é grande por eso. Tes medo que esta racha afecte de alguma maneira psicolóxica do teu equipo? No, mira, non, porque é unha racha, evidentemente son con máis goles en contra, pero é unha racha exactamente igual a que tiñamos na primeira volta, exactamente igual. A única diferencia é que temos un punto máis, pero é exactamente igual. E en calquer día volveremos a gañar, o que temos é que ser moi fuerte mentalmente, que esta derrota afecta, claro que afecta, pero trataría de xogar a los futbolistas, pues, con todo o cariño do mundo, porque agora